Hola, Pura. Hola. Que Hola, Rosa. tal? Bien. Aquí nos esperas, na túa fronte, Pois da aquí. túa casa reformada. Pois sí, Bueno, dá un cambio. Algo se nota, non? Que pasamos por aquí. nótase bastante. Home, Nótase telos... nas portas, nótase nas ventanas. Xa logo somos menos nas entregas que para ver as obras. Como sigamos así, xa non íamos a ningún lado. Para a próxima espero que cambie algo a cousa, senón eu paso de vir tamén. Queríamos panelarche os portais en madeira, porque aquí había chapa pura en todas partes, pero non poidamos chegar ao panelado en madeira, pero quedaron pintadas Sí, en cor negra, que, bueno, sempre é a cor pois, que mellor vai en todo o tema de ferraxería nestas casas tradicionais. E os marcos de madeira. E quedan ben. Gustanche? así disimulou as masas que tiñan alrededor, E sí, que eran de un color era a idea. medio beige, e agora por lo menos queda madeira. Os que están postos, a todos que miran para eles lle gusta. Non solamente a min. Lle gusta a todas as persoas, a todos os veciños, os que non son totalmente daqui, que son da parroquia, estuveron visitando a obra, lles gusta como queda. Pero o peso da obra estaba no patio. Teremos que ir velo, non? Ensínasnolo ou non? Rosa pode estar ben contenta porque moito máis non podía pedir. Pero hai que pasar dous o último día, rematamos e quedou ben. Xa sin entrar no patio, esta fronte mellorou, que aquí había ladrillo naquel portón, Sí, todo por aí. que estaba o portón para retirar. Que aquí Carlos... Tamén houbo- fixe outra... Bueno, fixemos o amaño un pouco Unha para que un agarren os amaño aniños Pero un máis. amaño curioso, Un verdad amaño que curioso, sí? sí. Carlos fixe un bon traballo aquí nesta porta da palleira, porque estaba toda rillada no fondo. Bueno, deixou non moi ben, para o meu gusto moi ben. E bueno, aquí tes o teu patio, co teu forno. Se repito, Carlos, chapó. Gustouche? Porque mira que traballou aquí. Home, ti recordas como estaba isto? Ainda esta mañán lle recordei a varanda, que a él nadie lle dixera. O pasamans. Ou pasamáns. Bueno, pero ainda estábamos na obra. Sí. E mentras Esta estamos... mañá o fixo. Ves? Se cho fixo rapidamente, non só o Rapidamente. pasamans. Todo o tema da varanda e como se disimulou O frontón. o frontón. O frontón da chapa. Home, a verdade é que a varanda así, ca madeira, unha casa antiga, quedoulle perfectamente. Unha casa de pedra, despois unha varanda de madeira, e fixemos tamén o frontón de madeira, os piares ben grandes, non sei, quedalle ben. A idea era, pois, remendar, non? Todos os elementos extraños que tiñas aquí, que non iban ca construción tradicional, non iban ca pedra, como era pois, o ladrillo á vista, o piar, que estaba torcido, torto. No, a mí, Piar, Rosa, se te son sincero, o que máis me preocupaba era a peligrosidade Claro. da terraza. Para a torta que estaba a columna esa ainda quedou bastante ben. Desta vez este lle deixei pasar a esponxa aí alitos e máis recebar a parede de abaixo. E bueno, ainda non deixou moi mal. A verdade é que os albaneses tamén traballaron abondo aquí. E a casa agora recebada, as paredes brancas e tal, quedanlle moi ben tamén, ca madeira negra, pedra vista. A mí gusta o resultado final. A parte da seguridade, que está bonito. E mira, puxeron ali un mobiliario para que podas para tomar un disfrutar. café. Para que te tomes un café. Aí o café, despois de comer, nesta zona de patio, que estaba, a ver, merecía estar recuperada. Porque, non sei se recordas, canta leña había aquí, rapaces. Hasta o tellado, Abondo. casi. Ai, mi madre. Había leña, Algúnha que leva aí anos e anos. A verdade é que esta zona de Lecer eu creo que a como estaba quedou bastante mellor. Aquí xa había detrás miña unha morea de leña que chegaba case ao tellado. Tiñas un espazo central aquí na túa casa que formaba o patio, todo rodeado de pedra, con as estruturas que a tella á vista e o entramado en madeira maravillosa, e estaba desperdiciada. Pois. Entón, con un pouco de limpeza e unha reorganización un pouco do espazo, un pouco de decoración, que aquí, Carlos, fixeches un gran Aproveitando cousas traballo. antiguas. Porque tiñas maravillas dentro da casa, porque isto ten, bueno, que creo que cada elemento que hai aquí ten alo menos, non sei, 50 ou 60 anos, Más, non? más. Máis. As olas estas están da cor negra, porque Porque eran da Colonizado. casa de Larei, da cociña de Larei. Da lareira. Sí, todo isto da cociña de Lareira. O cober negro, todo da cociña de Lareira. Os bancos pequenos. Os bancos pequenos para sentarse xunto ao fogo. eu quedaría aquí con Pura. Estivo explicándome historietas aquí na casa de cando ela era pequena, e toda a ferralla, e
a ferramenta e despois tamén as olas, as pezas de historia, verdad? Non sei, que unha casa é un tesouro. A horquilla. A horquilla, pois sí, facería meu avó. Ti mira, Sí, isto, Carlos, E atopar unha pola que tiña esta forma, e despois dalle aquesta. para copiar o diseño, a roda, o pipote de viño. O cesto de extraer as uvas da ribeira. Pois mira, neste curruncho canta historia, verdad? Canta historia hai. Canta historia que tiñas aí metida por nun cuarto medio oscuro e que agora, Nin pois... nun cuarto, chiquera. Na cuadra dos terneros. Botei moito en falta a Laira. Unha decoración sempre que facía ese traballo. Cas plantas, barnizando as cousas antiguas. E agora teño que facer todo eles, os que viñeron. Pois mira que bonita tiña a fachada de atrás e tiñala tamén con ladrillo. Sí. Que aí agora non imos ir, pero aí houve traballo, verdad, Sí, Adrián? atrás tamén, bueno, aquela Porque parede. aí se aumentou, se fixo un local para poñer a cociña de ferro. Porque antes solamente había a cociña de lareira. Sí, pero eu digo a fachada de pero- atrás. A fachada de atrás tamén se tirou ca pared. Tamén se tirou. Sí, eso foi un añadido todo, claro. Era o que máis chove me deu foi a chimenea, que tamén agora non a vemos, pero... Bueno, a ao final- chimenea era pequeniña, Sí, pero que dei eu solo, que Litos non veu, deixei na para o último día, e tuve que subir as cousas, o cemento... mañá. e- Carlos a decorar, o albanel a preparar a chimenea. E deixaron todo ben.